cariño. Rosita, por favor. Era mellor morrer que estar así. Pero vamos a ver. Julián, un pouco máis adiante, Julián, ponme aí. Julián, hola, boas noites, non te coñecemos. Julián. Galloso. Pero que fan na cadeira de rodas? Ti, escoito unha voz, pero estou tan débil que non te recoñezo. Onde estás? Rosita, estamos aquí, somos Galloso e Aitana. Ai, diolo paje. Pensei que non vos vía máis. Pensei que os nosos camiños se separaran para sempre, como os de Andy e Lucas. Ou como os de Lucas e a súa nariz. Rosita, pero que pasou, muller? Non o sabes. Non. Resulta que Lucas... Abrígate, que me desnuco. Resulta que Lucas tiña un problema na nariz, foi só operar. Rosita, que che pasou a ti? A min. Un accidente laboral. Unha desgracia. Un accidente laboral. A lo que foi? Cando foi iso? E como ia ser? Os accidentes laborais foi traballando, como vai ser? Bueno, Como xa, van ser os bien. accidentes laborales traballando? Mira, alguén que non ten problema de ter accidentes laborales na vida, Kiko Rivera, non o vai ter nunca. Bueno, No, vale. sí está, claro que mal estás. Rosita, conecta neurona. Vamos a ver. Un accidente laboral, como foi o accidente? Bueno, pois mira, Traballando. estábamos na Coruña, supervisando unha obra, non? Entón eu subín unha escaleira e dixenlle a Julián que me aguantara. Este é Julián. Hola, Julián. Hola, Julián. E dixenlle, sujétame aquí a escaleira, Julián. E estaba aí, entonces foi cando... Caiche Luchan. No, entrou un xabarín, Un xabarín. mirando cara a nós. Non entendo nada. E de repente, o cabrón puxose nervioso e pumba! Pompa. Puxose, claro, é que puxose nervioso. É que os xabarín son Xabarín, nerviosos. entrou un Que xabarín. carallo do Xabarín. xabarín? Este gilipollas foi o que se puxo nervioso. Este gilipollas que soltaba a escaleira e botaba a correr. Cobarde! E deixou-me ali Vale, tirada. xa que foi, claro, Julián escapou, tirou as... Convertida nesto, co que eu era, miña nai querida. Ai. Ali tirada. Claro. Por culpa do xabarín. Vaya costalada. Este desgraciado. Ai. Vaya costalada. Non morrín porque Dios non o quixo. Ai, que desgracia, Jesús. Bueno, pero logo o xabarín que fixo? Entón, que... O xabarín botouse a min e tiroume da escaleira. Que querías que fixera? Esto a mí non me cadra. Pero, Esto. Rosita, A mí non me cadra, Aitana, a mí... Hai Como algo que non che cadra? No, Vamos a ver un pouco raro segundiño. todo isto, Pero vamos a ver, pero vos non vos dades conta que eu estou ao borde do colapso, que eu xa vexo a luz a través do túnel, que por certo vai a luz, que me deslumbra a luz. Espero que sexan bombillas de baixo consumo, porque senón vai mandar carallo ca factura. A ver, Bueno. espérate Ai, un segundinho. a ver, Rosita. Vamos a ordenar. Rosita, Que? dis que o xabarín entrou no piso. Entrou no piso, claro. Como entrou un xabarín nun piso? Pois como todo o mundo, pedindo unha hipoteca, Aitana. Jesús, hai que decir todo. Bueno, Rosita, Hai que decir todo. vamos ver. Non me dan unha hipoteca a min, vai dar a un xabarín. É outra cousa que estou pensando. O xabarín como baixou a Coruña? Claro, como Dende vai? cando baixan os xabarís ata Coruña? por Os xabarís baixaron buscando as tapas que poñen nas terrazas que yo comentaron as pombas. As pompas comentaron os xabaríns. Sí. O xabarín club sería, porque se non de outro... Non Vamos me a creo ver, nada, non me creo nada. non cola, Rosita, non. Non cola. Non. Xa che dixen eu que non ia colar. Non que te fixo. cola Xa che dixen eu. eso. Mira, mentimos peor con ministro, Foi casi, sí, efectivamente. Jesús. Que, aparte, pero ti entendes por qué? Eso é o que me chama a atención. Por qué? ven Por todo qué? este- Por que vai ser? Por Todo que vai este ser? lío a que ven a conto. Por que vai ser, home? Home. Pois, Mira, home, mira, porque estamos facendo Mira que carota. Estamos facendo un fraude ao seguro. Un que? Como que? Penela se máis ti? A empresa? A empresa, sí. Aló? Pois é que preciso cartos, Galloso, precisamos cartos. Reformas Viúva de Penelas está nun momento que ten que facer un emprendemento, entendes? Ten que emprender Que ides emprender? unhas vacacións en Punta Cana. Por favor. Ai, que cerca. Rosita, non esperaba eso ten que moito isto. morro. Vades enganar o seguro para irnos de vacacións.
Bueno, se nos dera por un mes e medio... Pero é que ti non te das conta que o seguro tanto lle ten. O seguro ten cartos. E nós... As vacacións de Punta Cana son caras, son caras. E ti non sabes como é Lalo cando se pon a chupar mojitos. Aí non hai fondo, Espera un momento. Ai, onde teño o teléfono? Teño perdido aquí. Sí. Espera, que vai chamar o seguro. Ai, sí. Dígame. Que cara máis dura. És ti. Non é o seguro, é Lalo. É que mandei a facer unha chapuza a unha froitería. Que? Chegache xa? Ou teño que ir buscarte eu? Rosita, vamos a ver. Isto é unha frutería donde me mandache. Sabes que isto non vai totalmente contra a miña religión, que a min todo isto, a min son un pouco alérgico a todo isto. Hombre, non te acordas aquela vez que puxen na televisión isto que era de verde, dun bicho verde, en rec? Eu vexo verde e salenme serpollidos. Vou probar a ver se pode entrar, pero bueno, non me fai moito chiste. Como se diz que se chama a señora? Carmen. Veña, pois xa pregunto por ela, veña. Yo se está, hai que meterlle un plus de peligrosidade, vale? Veña, chao. De Dios. Que está por todos lados. Si esto es complicado ahí. Tranquilidad todos. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, bonita? ¿Qué pasó? Ay, mira, vaya. Ay, ¿qué pasa? ¿Qué pasó, niño? Ay, qué pequeñita. Esto menos mal. Home, Rosita. Ai, era mellor morrer que vivir aquí. Pero si xa sabemos que todo, con toda a silla, a cadeira de rodas... Que un paripé para cobrar los seguros, poder ir de vacacións, díxete de conto. Queredes calar a boca, que vai vir a do seguro e necesitamos que entre polo aro, senón non nos paga os cartos que nos ten que pagar. Xa. Facede favor, facedeme este favor. Nunca pensaríamos algo así de ti. E que ademais, teño que lle explicar o que pasou, teñome que meter no papel, entendes? No papel de mentirosa. Exacto, nunca pensamos isto dela, verdad? Oi, eu uso un método infalible. Uso o método Stolichnaya. Rosita, falas do método que utilizan os actores de Hollywood? Sí. Stanislavski. No. O meu é o Stolichnaya. Métolle un par de chupitos de vodka e tira pa diante. Moi ben. No, si cada vez vamos mellorando o conto, Que morro ten. Calada a boca. Por favor, vos lo pido. Por favor, é ela. Ti, oiches, non me falles co papel. Adiante! Ai! Ten un morro. Que morro ten. Benvida a nosa casa. Disculpe que non me levante, pero doime un pouco. Só cando respiro, nada máis, Que tal? Hola, boas noites, encantado. Hola, boa noite. Que tal, como se chama? Chámonlle Karina. Karina, hola, moi boa noite. Ai, madre, vamos do recuerdo. Claro, traeche recordos, claro. Bueno, o que vamos, non? Mire... E logo que quere? Necesito facer unha restauración dos feitos. Ai, a restauración dos feitos, non contábamos con eso, verdade que non? Ai, non sei se serei capaz, señora. Non sei se me dará a cabeza porque teño tanto sufrimento que non sei que vai ser de min. Restaura, veña. Vou intentalo, sí, vou intentar. A ver se por fin chegamos a algo de verdade. Correcto. Como foi, entón? De verdade, o que se lle parezca, verdade? Cala a boca, nana do carallo! Ai, perdón, é que mire desde o accidente vaiseme a cabeza. E teño uns ataques de sinceridade que me matan, que disculpe. A ver, a reconstrucción dos feitos, sí. Voulle dicir como era a cousa. Julián, pónteme aí. Julián, pónteme aí. Pon o fociño. Eu estaba subida a unha escaleira. O fociño, Julián, que é pa hoxe? Van reconstruir como foi o accidente. Aí está. Ai, que velo. É velo e xa se me ven toda a mala a cabeza. Ai, Dios mío. Julián, mire, que realista. Pois eu estaba subida a unha escaleira e de repente
apareceu o Xabarín a 4 patas. A 4 patas, Julián, a 4 patas. A 4 patas. E ali, na porta, mirando pa min con esa cara de asasino, eses ollos inyectados en sangre. E de súpeto levantou unha pata. Unha pata, mira. Agora mesmo Julián está entre Xabarín e Can de Palleiro. Está así. E de súpeto, cando eu xa non podía ter máis medo, empezou a facer o que fan os xabaríns. Rosita, que fan os xabaríns? Gruñir, Aitana. Julián. Ai, xa vexo todo claramente, señora. E cando estábamos nestas, o xabarín fixo o que fan os xabaríns. E que fixo? Botouse a min! Sí. Ai! Pero que faz, Julián? Ti non eres un xabarín, ti és un porco, Julián. Señora, non marche, señora. Señora, non marche. Alá van as vacacións. Pero Rosita, como que no me extraña, Rosita. Pobre Julián. Un aplauso para Julián, por favor. Mira que ben se recuperou, Por favor.